1:13, continuamos en Vigo y por hoy en Ser Baixo Miño, hoy por hoy Baixo Miño y también en Localia Televisión. Saludamos a los espectadores de Localia. Una última hora, porque nos está oyendo mucha gente, sobre todo en la zona del Baixo Miño, que es importante. Acaba de anunciar France Press que abandona la Comisión Europea el proyecto de limitar a 90 días el roaming libre en la Unión Europea. Es decir, lo de 90 días aquella idea ya lo había dejado entrever el bueno de Juncker, Jean-Claude Juncker, la semana pasada, que habría modificaciones, pero la modificación es que lo de los 90 días se lo han cargado. Eso es importante comentarlo, sobre todo para la gente del Baixo Miño, esa gente que está en unas zonas, aunque ya había especificidades hablando de zonas transfronterizas y trabajadores transfronterizos. Quedan 3 días para que se acabe la campaña electoral. He notado al candidato del PSDG-PSOE con la garganta un poco tomada, producto de tantos mítines, de tantos encuentros. Sobre todo ya sabéis que la campaña electoral tiene estas cosas de muchísima intensidad, de muchísimos debates. Me contaba que cerraba hoy en Cangas en un mitin. En definitiva, buscamos las sensaciones para cerrar este turno de entrevistas aquí en radio y televisión del candidato número 1 por la provincia de Pontevedra del PSDG-PSOE. Abel Losada, que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, quedan 3 días, non? Aguantará a Gorxa? Sí, eu espero que aguante, a verdade que xa temos algunha experiencia nesto das campañas electorais e, bueno, pois intentaremos aguantar, dende logo. Quedan 3 días. Son moitos nunha campaña dende a súa experiencia, señor Losada. Como está a cousa? Quedan 3 días de campaña, queda unha xornada de reflexión e as urnas péchanse o domingo ás 8 da tarde. Eu creo que é fundamental a movilización, é fundamental que os cidadáns acudan a votar, porque na política, si as persoas non votan e, polo tanto, non defenden a través do seu voto os seus intereses, outras persoas acaban decidindo por eles e impoñendo intereses que poden ser contrarios, non? Polo tanto, por suposto, eu como candidato do Partido Socialista de Galicia PSOE pido apoio para o meu partido e para a lista que encabezo na provincia de Pontevedra, pero creo que a participación é un elemento central por tema mismo de calidade democrática. As enquisas, como as ve vostede, ademais que coñece tamén ten a súa experiencia, que falan dese sorpaso de Marea ao PSDG-PSOE? Sí, bueno, as enquisas... tamén falaban nas xerais, non? Sí, as enquisas son a lugar común decilo, pero é verdade que son enquisas, é verdade que os cidadáns, como decía antes, teñen que ir a votar. É verdade que nesas enquisas tamén aparece un volumen moi importante de persoas que están indecisas, que non teñen decidido o seu voto, e eu, desde logo, o que percibo dúas cousas fundamentais na campaña e xa na pre-campaña. A primeira, que hai unha pulsión de cambio en Galicia. Eu creo que tamén había no caso de España. Eu creo que as dúas legislaturas do Partido Popular de Alberto Núñez Feijóo teñen sido, en termos económicos e sociais, moi negativas para o conxunto da poboación, e, polo tanto, esa pulsión de cambio existe. E logo eu creo que hai unha sensación de confianza no Partido Socialista de Galicia PSOE como elemento a liderar ese cambio político en Galicia. É verdade que o Partido Socialista temos experiencia política en Galicia e en España, e, por suposto, estando en Vigo no ámbito local, é obvio, eu creo que non fai falta recordalo, e eu creo que este elemento é moi reconocido polos posibles votantes. Polo tanto, estas dúas cuestións, a pulsión de cambio e a confianza, digamos, no programa e na seriedade, na acción política dos socialistas que temos demostrado, pois eu creo que nos van a beneficiar o día das eleccións. O que se pode ler entre liñas, señor Losada, é que mudaría moito unha alternativa ao goberno do Partido Popular liderada por Leiceaga e polo PSDG-PSOE, liderada, por exemplo, por En Marea? Bueno, eu creo que mudaría fundamentalmente en dúas cuestións. Por unha parte, a cuestión económica, o programa do Partido Socialista no que eu teño participado é un exercicio, por suposto, desde unha perspectiva de esquerda, socialdemócrata, sin renunciar a ningún principio básico. É un programa realista, un programa que leva unha memoria económica, é un programa no que cada medida que plantexamos decimos de onde salen os fondos para levála a cabo e, polo tanto, eu aquí son, e o mellor é de formación de economista, pero creo que hai que estar atentos aos números. É verdade que os números non poden ser unha coraza de ferro,
pero tamén é verdade que os números teñen que ser un marco xeral no que moverse. Por lo tanto, esta é a primeira cuestión. E a segunda cuestión, bueno, pois para o Partido Socialista de Galicia, desde logo, en termos de igualdade, de dereitos, etc., hai un elemento fundamental da esquerda europea dende fai casi 2 séculos, e é que os dereitos e a igualdade teñen como obxectivo fundamental os cidadáns máis alá dos territorios. Por suposto, o territorio existe, a comunidade autónoma existe, a capacidade de acción política da Xunta de Galicia fronte ao resto, ao goberno de España e fronte a Europa, están aí, pero, insisto, eu creo que sin ter un discurso individualista, en absoluto, todo o contrario, pero os ciudadanos teñen que ser o centro da acción política. Falaremos despois de accións programáticas para Vigo, cara a Vigo e a área metropolitana, que nos están a escoitar tamén a ver na área metropolitana, pero destes anos de goberno do Partido Popular, de goberno de Alberto Núñez Feijóo, que habería que cambiar, que políticas considera vostede, señor Losada, que hai que cambiar en Galicia, que habería que modificar ou que habería que pulir? Bueno, eu creo que hai dúas cuestións fundamentais. A primeira, a economía productiva. E aí é igual que falemos, igual de grave que falemos do sector lácteo esquecido en todo o rural de Galicia, aínda que logo se lle encha a boca falando de equilibrio demográfico. Estaría ben saber en base a que producción se pode levar adiante este proceso de equilibrio demográfico. Por lo tanto, o lácteo. Da igual que falemos do cerco. Os mariñeiros de cesantes, cos que os socialistas estivemos pois varias veces cando estaban ali diante de San Caetano, pedindo algo tan sinxelo como que a conselleira e o presidente os recibiran, e non os recibiron en máis de un mes de acampada, pois está aí. A industria en Galicia pois ten serios problemas, máis alá de que o sector da automoción, pola demanda internacional e pola coyuntura, pois vai aceptablemente ben, cunha amenaza moi importante en Portugal, temos que telo tamén en conta. Bueno, pois vemos que o sector do metal no seu conxunto ten problemas, especialmente no naval. Temos o caso de Vulcano, o caso de Barreras. Barreras, efectivamente, se fixo un flotel, iban a ser 17, eu quero recordalo, iban a ser 17, se fixo un. Pemex ten, lamentablemente, problemas financeiros serios, veremos como acaba, é dicir, que hai unha cuestión fundamental en termos de sectores productivos. E logo hai unha cuestión moi importante en termos de mercado laboral. É dicir, Galicia encolleu demográficamente e encolleu en termos laborais. Neste momento traballamos en Galicia, ou traballan 150.000 personas menos das que traballaban no ano 2009. Por lo tanto, é verdad que o paro nos últimos tempos se reduciu un pouco, pero non vai a ser que o paro se reduce porque a xente se desanima para buscar traballo ou porque a xente emigra. Por lo tanto, eu o que reto ao Partido Popular é que falemos de ocupados, falemos de canta xente está traballando, porque ademais falar de ocupados significa falar de outra segunda derivada moi importante para Galicia, significa falar de cotizacións á Seguridade Social e, polo tanto, significa falar da sostenibilidade das pensións. E como fala vostede de emprego, a todos os candidatos que estiveron aquí, preguntelles polas propostas, porque está vendo este programa, escoitando moita xente que seguramente estará nunha situación complexa ou ten na familia persoas desempregadas. Cales serían as principais propostas do PSDG-PSOE? A mesma pregunta que fixen o resto dos candidatos no tema do emprego para os galegos e para as galegas, señor Losada. Ben, a principal proposta, primeiro, actúa basicamente sobre os dous nichos de desempregados que teñen máis difícil a inserción laboral. Por unha parte, a poboación nova, e dentro da poboación nova é verdade que esos titulados altamente especializados que teñen que marchar ao estranxeiro é un drama familiar e, sobre todo, non é un drama que marchen, porque iso pode significar pois unha mellora na súa cualificación, sino que o drama é que o tecido productivo de Galicia non sexa capaz de reincorporalos de novo, se queren voltar, pero o drama de verdade son esos chamados ninis, é dicir, esa poboación nova que nin estudia, nin traballa e que, polo tanto, bueno, pois está, digamos, condenada, entre aspas, a situacións de empleos precarios ou de desempleo durante prácticamente toda a súa vida laboral. Por lo tanto, este é o primeiro nicho. E o segundo nicho ten que ver ca poboación maior de 55 anos, que tamén ten unha baixa cualificación ou unha cualificación vinculada a sectores que neste momento non teñen un futuro definido, como é o caso da construcción, e que tamén, ou, digamos, lle das unha formación nova, ou teñen tamén moi difícil reinsertarse. E logo hai, dentro deste segundo bloque, pois, poboación, sobre todo femenina,
non vinculada aquí á construcción, pero sí pois vinculada a sectores normalmente de baixa cualificación con dificultades de inserción. Por lo tanto, os nichos están claramente definidos, a situación do problema. Nos plantexamos incentivos ás empresas, non tanto traballo público, sino incentivos ás empresas para que progresivamente vayan incorporando este tipo de poboación e a vayan incorporando. É dicir, ese incentivo se incrementará si esos contratos van sendo estabilizados no tempo, é dicir, hai un incentivo a manter esos contratos no tempo e logo directamente vinculado precisamente ca formación, é dicir, trátase de darlle unha formación nova a estas persoas de certa idade que necesitan reinsertarse no mercado laboral e, desde logo, é imprescindible que esos xóvenes que nin estudian nin traballan adquiran algún tipo de cualificación laboral que lles permita traballar. Falamos de 10.000 empregos ao ano, esos son aproximadamente 100 millóns de euros ao ano. Creemos que é financieiramente posible, que unha comunidade autónoma como a galega ten capacidade financiera para levar adiante este proxecto. Eso significaría, 40.000 contratos ao longo dos 4 anos, e este é o tema fundamental. Xoaquín Fernández Leizaga estivo en Vigo, falou das propostas algunhas para a nosa cidade, por exemplo, desenrolar ou garantir o desenrolo da área metropolitana de Vigo, tamén se goberna. Falemos da área metropolitana de Vigo, falemos de propostas programáticas para a nosa comarca, a nosa área. Que plantexa o PSD-PSOE, señor Losada? Bueno, efectivamente, a área metropolitana de Vigo está xa nunha lei aprobada, agora sí por unanimidade do Parlamento de Galicia. É un segundo intento, porque eu quero recordar, e fun oponente das dúas leis no Parlamento galego, quero recordar un primeiro intento fallido no que claramente o Partido Popular intentou, digamos, gobernar a área metropolitana de Vigo sin Vigo, e isto evidentemente era un sinsentido social, económico e político, e de feito pois non funcionou. Tuvo que ser a maioría, ese 52% de votos que tuvo o Partido Socialista nas eleccións municipais, 17 de 27 concelleiros, o que directamente obligou, e polo tanto foi o pobo de Vigo quen obligou a Núñez Feijóo a mudar a súa posición. Bueno, na lei da área metropolitana aparecen dúas cousas fundamentais. A primeira é que esta área metropolitana teña todos os servicios que ten unha capital de provincia, algo que lamentablemente a toda agora non ten sido así. No ámbito da Xunta de Galicia, por suposto, na medida en que está nunha lei autonómica, pois vai de seu, e no caso dos servicios do Goberno Central, desde logo, Xoaquín Fernández Leizaga o dixo hoxe así, e o Partido Socialista e o alcalde de Vigo, levaremos adiante toda a presión política, goberne quen goberne en Madrid, toda a presión política para que isto se cumpla. É dicir, que Vigo, como cabeceira desta área metropolitana, teña todos os servicios que ten calquera capital de provincia en España. Logo, temas concretos, bueno, pois, efectivamente, o que máis articula unha área metropolitana, sin ninguna dúbida, é o transporte, a mobilidade das persoas. Por lo tanto, o transporte metropolitano está aí, hai cuestións técnicas, flecos para precisamente validar os sistemas de control dos pasaxeiros, e hai temas que, desde logo, claramente van máis alá dunha fronteira ou dun límite dun concello. Pensemos en temas medioambientais, en temas de planificación pois de chan industrial, mesmo en temas urbanísticos, en temas de grandes infraestructuras, porque a remodelación da Avenida de Madrid, bueno, indudablemente afecta aos cidadáns de Vigo, pero afecta, desde logo, pois os miles de cidadáns que viven en Mos ou en Porriño, que todos os días entran e salen da cidade porque traballan ou porque veñen a estudiar a esta cidade. Por lo tanto, na lei están as áreas nas que hai que actuar, o transporte é un elemento central, primeiro, e a partir de aí, pois, desde logo, eu creo que isto vai a ser unha grande oportunidade política, social e económica para o sur da provincia de Pontevedra. En outros aspectos, para políticas a desenrolar, proxectos que lle gustaría plantexar o PSD-PSOE de cara a esta comarca, a esta rexión? Bueno, hai unha cuestión fundamental, que é a recuperación para o ámbito público do Hospital Álvaro Cunqueiro. Nos pedimos algo tan sinxelo, como que a poboación de Vigo teña un hospital igual que a poboación de Lugo, de Ourense, de Ferrol, de Santiago, de Pontevedra ou de Coruña.
porque por moito que, sorprendentemente, outro día en Cangas o señor Feijóo dixera que levaba moito tempo buscando quen era o propietario do Hospital Álvaro Cunqueiro, insisto, do hospital, da infraestructura física, e que non o atopaba, eu quero decirlo, e quero aproveitar esta entrevista para decirlo. O propietario é unha UTE mayoritariamente liderada por ACS, perdón, por Acciona, e a proba é que está no balance de Saúte e forma parte do balance contable de Saúte e non está no Sergas, e a proba é que este goberno, polo tanto, todos nós vamos a ter que pagarlle 70 millóns de euros ao ano durante 20 anos, é dicir, 1.400 millóns de euros a esa Unión Temporal de Empresas, basicamente Acciona. Polo tanto, é fundamental a reversión dese hospital ao ámbito estrictamente público, que os traballadores da sanidade pública de Vigo, que están mantendo esta sanidade pública co seu esforzo verdadeiramente salientable e verdadeiramente admirable, traballen nun hospital como Clínico de Santiago, como Hospital de Coruña ou como Hospital de Ourense. Cando falamos de rescatar ese hospital, vostede además que estivo nesas comisións, sería posible como sí, bueno, como se artellaría hai dúas vías, hai unha vía é manifesto. O digo porque vostede é un dos expertos que estivo nesas comisións de traballo do é manifesto do que a empresa ten incumplido os pliegos da concesión, co cual indudablemente hai que explorar esa vía. Eu non é que sexa partidario de iniciar conflictos xudiciais, abrir conflictos xudiciais de entrada, pero é evidente que se incumpliron os plazos, é evidente que a financiación non foi aportada, ou non foi, máis que aportada, non foi buscada estrictamente pola UTE, senón que foi claramente o Banco Europeo de Inversións co aval da Administración Autonómica quen suministrou eses fondos. Polo tanto, a pregunta que se farán todas as persoas é, bueno, se foi a Xunta quen acabou avalando ese préstamo para construir o hospital, para que nos facía falta Acciona? Para nada. Facía falta Acciona para que os accionistas desa empresa teñan beneficios e dividendos. Por lo tanto, esa é unha vía, e logo hai outra vía, que é a negociación con a empresa, porque, volvo a repetir, estamos obligados a pagarlle 1.400 millóns de euros. Por lo tanto, bueno, pois hai que ver como se fai e en que condicións se fai. Desde logo, a prioridade para os socialistas é que o Hospital Álvaro Cunqueiro sexa exactamente igual que, volvo a dicilo, todos os demais hospitais da Comunidade Autónoma de Galicia. Señor Losada, unha pregunta que tamén lle plantexei aos candidatos, incluso o señor Feijóo, por aquilo de que está Ciudadanos na partida e que se é decisivo ou se podería ser decisivo, como se podería vertebrar ou artellar un posible pacto. Se hai unha alternativa de esquerdas ao goberno de Alberto Núñez Feijóo, a pregunta é cales poderían ser ou cales serían as liñas vermellas que plantexaría o PSD e o PSOE para poder liderar ou para poder actuar nunha alternativa de esquerdas ao goberno do Partido Popular de Feijóo. Bueno, vamos a ver, efectivamente, neste país hai pouca tradición de gobernos de coalición, sí, por eso é verdade, non? Entón, é imprescindible, efectivamente, negociar. Eu que creo que é imprescindible negociar un pacto de goberno coñecido, público, por certo, o mismo que se fixo cando presidiu a Xunta Emilio Pérez Touriño, e que a pesar de ese denostado bipartito, eu reivindico, porque creo que foi o momento de modernización económica e social máis fondo que se produciu nesta comunidade autónoma. É verdad que foron só 4 anos e, polo tanto, pois moitos proxectos non se puderon desenvolver na súa totalidade, véxase o Hospital de Vigo, pero, sen ninguna dúbida, ese proceso se produciu. Liñas roxas, eu creo que hai un elemento fundamental que o que fai é, vou falar das liñas verdes. Vou falar das liñas verdes. As liñas verdes son emprego de calidade que permita servicios públicos e universais de calidade. Eu creo que aí a esquerda galega se atopa, pois, en fin, con elementos diferenciales, claro, senón seríamos o mesmo partido político e é obvio que non o somos. Pero nesas liñas verdes, pois a esquerda galega nos atopamos, e eu digo que nos atopamos porque vin o que votábamos durante as dúas legislaturas de Feijóo no Parlamento galego, é dicir, as votacións eran minoritarias, lamentablemente, pero prácticamente unánimes sempre, casi sempre que se falaba de servicios públicos e de emprego de calidade. Logo, efectivamente, hai cuestións de carácter territorial e identitario nas que non coincidimos e que eu estou seguro que nun contexto de crise e dificultades económicas para tanta xente como os actuales, todos estaríamos á altura das circunstancias para quedarnos cas cuestiones que nos unen, que serían as que de verdade darían resposta a esa pulsión de cambio, porque eu creo, respetando, por suposto, as posicións identitarias de cada quen, como non pode ser de outra maneira, eu creo que neste momento
nun momento en que falamos dun 20% de paro, casi un 50% de paro juvenil, dun proceso de empobrecemento da maior parte da poboación obvio, eu creo que o emprego e os servicios públicos son os elementos centrais. E, polo tanto, aí é onde estarían as liñas vermellas. As liñas roxas as dan as propias liñas vermellas, é dicir que, bueno, pois eu creo que os temas identitarios probablemente nun contexto habería que aparcalos. Claro, hai temas identitarios que van máis alá do identitario, o ataque despiadado ao galego por parte do goberno de Núñez Feijóo, que foi mesmo un ataque a un plan de normalización lingüística que o goberno Fraga apoyara. O sea, que era o apoio de todos os grupos parlamentarios, o Partido Popular, o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego en aquel momento. Bueno, pois esos temas indudablemente hai que recuperalos, pero é que xa non é que sexa unha liña ou roxa ou vermella, é sentido común. Por que volver a un consenso que existía e que se rompeu por intereses electorales espúreos? Con respecto ao PSDG-PSOE, o Partido Socialista de Vigo, hai posibilidade de tender pontes? Cal é a situación? É debate interno ou houbo tensión? Como analiza vostede? Que ademais, bueno, pois está aí nunha situación en número 1, pero tamén é do Partido Socialista de Vigo, señor Losada. Sí, bueno, vamos a ver, negar que houbo tensión no proceso de elaboración de listas, pois eu creo que, en fin, sería faltar a verdade e ademais sería unha falta de respeto aos ouvintes e aos televidentes, non? Na esquerda se debate moito dende o século XIX, é dicir, a tradición de debate interno na esquerda europea, pois, indudablemente existe. Pero tamén quero decir que da mesma maneira que existe esa tradición de debate e que existen esos desencontros puntuais, nos momentos electorais, nas campañas electorais, no momento de presentar un proxecto político, a unión do partido en gran medida, dunha forma absolutamente mayoritaria, se produce. Eu recordo, bueno, que prácticamente algúns augures destos de que Abel Losada non vai a participar na campaña electoral. Bueno, eu estuve onte bastante tarde, cheguei á miña casa nun meeting na Estrada con Xaquín Fernández Leiceaga, estou en Cangas, estamos facendo campaña como sempre. O que é verdade que hai na sociedade, bueno, pois unha certa sensación de cansancio político, porque é a terceira campaña en 9 meses. Pero dentro do Partido Socialista eu creo que estamos traballando como sempre e eu vexo un nivel de movilización, pois, para min, satisfactorio. Para rematar, a ver, unha definición dos candidatos, e xa rematamos esta entrevista. Para Abel Losada, candidato número 1, é dicir, candidata á presidencia da Xunta de Galicia de Ciudadanos, Cristina Losada. Bueno, recén aterrizada. Recén aterrizada. Ana Pontón, do Bloque Nacionalista Galego. Pois unha historia coherente co nacionalismo. Luis Villares. Recién aterrizado. Joaquín Fernández Leiceaga. Eu creo que compromiso político e cualificación técnica. E Alberto Núñez Feijóo. Publicidade e propaganda. Abel Losada, moitísimas grazas por acompañarnos neste tempo de Vigo e por hoy, Ser Baixo Miño e por hoy Baixo Miño, e Localia Televisión, moitísimas grazas, e como o resto dos candidatos, que leve o mellor posible estes 3 días que restan, sorte o día 25 de setembro, como o resto dos candidatos. Moitísimas grazas. Gracias a vostedes. Abel Losada, as sensacións do PSDG-PSOE neste mércores xa na recta final desta campaña electoral 25 de setembro. Un alto e regresamos con Carlos Borras na radio.